tal, señoras e señores? Son as 6:25 minutos da tarde, como a cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, non vos vou querer menos por iso, pero, por favor, seguídenos. @avoltascoprato. Aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que de vez en cando intentan facer dúas persoas. Vale, dúas persoas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Merchi Rodal. Un aplauso para eles. Quero que saibades que estuve a un tris de decir, en vez de Merchi, outra vez, Estefanía Colmeira. Bueno, non pasa nada. Estive a un tris, Se chispoume así un pouco a neurona. Estás entrando en idade xa. Estou entrando en idade. Safaba, non sei... Pero eu son sincero con vos, son sincero. Bueno, gústame moito de Merchi, que sempre ven o mellor día da semana. O venres. O venres. Porque ves aquí, jana los cartos e marcha los gastantes. Trae o fin de semana. ¿No? Trae o fin de semana. Non é así. É Ou así, é así. o verdade, ven trae o fin de semana. Claro, Sin embargo, Xulio, que me trae? Os luns. claro. Pero cun sorriso. Bueno, eso diste. Sí. Por lo menos para ti, porque que tal o fin de semana? Sí. Porque sempre traballa. Bueno, non sei se queredes cociñar, apetece. Home, claro. Pois hoxe creo que é un bo día para a nosa mestra das tortas. Vaya, por Dios. É raro, non? Sí. Veña, señores, imos ver que nos trae Loli de Sada. Eu sou María Dolores Castro, teño de Sada. Eu quería vos dicir unha receta de bizcocho de yogur. O vaso de yogur mídese todo. Suelo botar o yogur, os huevos, boto 4 huevos e botolle 2 vasiños de azúcar. Bato eso 2 minutos. Pois botolle o yogur, amailo aceite e girasol e bato outros 2 minutos. Teño tamizada a fariña coa levadura, botolle 3 vasiños. Se é bizcochona, botolle medio sobre de royal. Pois bato todo hasta que non ten grumos ni nada, pero fuerte. É un molde untado con mantequilla e espolvoreado de fariña. E meto no forno, claro, 175, e despois de 45 minutos está feito. E despois gustaríame, por exemplo, os cociñeiros, se ten algo especial, que estea ben, que eu sepa facer, atrevereime tamén a facelo, e gustaríame. Adiós, que vaya ben, vale? Un aplauso para Loli de Sada, que nos trae bizcochito. Que nos trae bizcochito hoxe, Sí. Que ganas de bizcochito. Porque hoxe ademais é venres, é día de festa. É día de festa hoxe. Pero eu quería cociñar ¿cómo? mellor, Fixécheme sudar, cañete. Por qué? Bailas ti e sudo eu. E cansas de ti ao verme, non? Ostras. Cansas de ti. Digo, que cadera Bueno. dicha conserve. Loli quere propostas, porque ela sabe facer biscoito, pero quere Ese é un darle unha volta. Un biscoito moi rico, moi clásico, ademais. Sí. O quería ela, non? Sí. A ver, que lle podemos ofrecer, Xulio? Pois mira, eu voulle intentar ofrecer un biscoito que é sinxelo de facer, super esponxado, super suaviño e nada pesado, porque leva moi pouquiña fariña. Vouche dar a clave para que un biscoito estea moi esponxado. Como Espera, reposteiro, que? Como reposteiro, que sei eu. A clave para que un biscoito sexa moi esponxado é o... El aire... Eu xa o vi a vir. Pegado a ti... Merchi Rodal, estou no certo ou non? Precisamos aire? Sí. É que... Pouca fariña, pouco lévedo e moito aire. Ves, precisamos viernes. moitísimo máis. Sí, Que vai ser un venres duro, Vai ser un sí. venres duro. De bater. De bater? Non lle preguntei a Merchi como vai ser o teu biscoito esponxado, moito aire, como vai ser? Un biscoito moi esponxado, pero que ademais vou a poñer a maiores un flan. Oh! Entón vai a ser un flan por baixo e por riba un biscoito moi Bueno, esponxado. as señoras do público acaban de facer todas... Caramelo, flan e biscoito. Sí. Enterramos en pracer hoxe, Enterramos en pracer. Cociñamos biscoito esponxoso hoxe no Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato. Veña, imos alá. A ver, Bueno, pois vamos a facer en dúas partes, vale? Ajá. Primeiro vamos a facer Primeiro ben e despois mal. Unha mestura co queixo, e despois vamos a dar o aire. o aire, vale, perfecto. Que canción, De Pedro, De Pedro. Marín. E non de Pedro, non é de Pedro, que hai un grupo que é de Pedro, non é de Pedro Hai un Marín. grupo de Pedro? Sí. Sí. Pero de E non Pedro é de Marín. Pedro Marín?
Vámonos centrar. Queixo crema, 250 Está gramos. xente vendo as cantidades aí na casa, vale? 250 queixo crema, 65 gramos de leite, Ajá. vale. E Manteiga. 30 o 40 gramos, non me acordo se están aí. 30 o 40, aí pon 40 gramos de manteiga. Isto ahora que hai que facer é batelo moi ben, vale? Vamos a empezar a batelo moi ben. Ah, amigo, mira que ben está a xente de son hoxe. Mira. Dale aí. Bueno, fiesta, El chocolate. Bueno, fiesta. A ver, esas palmas a xente do público que estamos a Benri. Que bate de chocolate. Madre mía. Madre mía, e despois al lugar, Madre mía. Bueno, que nos chame, por favor, a xente da casa, que queremos saber cal é o vosso segredo para que un biscoito sexa esponxoso. 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato, por favor. Chamade, queremos saber o vosso segredo. E, por certo, repartimos cartiños. 50 euros dunha vez. E 50 doutra. Moi ben, na Voltas co Prato, aí estamos, repartindo cartas. Bueno, mira como vai quedando xa esta cremiña. Hola. Ves? Hola. Con esta crema, ahora o que vou facer é separar as xemas das claras. Moi rápido, Teño aquí non? 3 Vas a ovos. facelo rapidín. Sí, porque se integra moi rápido. Vou utilizar estes 3 ovos, vale? Esperade. Aí hai 4 ovos. Claro. Isto hai dúas opcións. Ou porque as galiñas poñen de a 2, que non, Sí. ou porque teño un por se acaso me rompe. Ah, vale. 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 Porque é moi importante a hora de montar as claras que non teña nada de xema, para que nos monte ben. Truco do Voltas co Prato, truco de Xulio Mato. Moi importante, Que non se mesturen as xemas cas claras. non mesturar xemas con claras. Claro, Atención ao que para di que non Xulio, suban isto é ben. importante. Claro, queremos que suban as claras a punto de neve, entón o ideal é que non teña nada de xema. Nada de nada É de mellor sacrificar un pouco de clara ca xema Sí, que arriscar a que nos salga, que nos caia a xema aquí. Pois deixamos a Xulio Mato aquí coas súas claras e xemas e marchamos con Merchi Rodal, a mestra das tortas. Que tal, mestra? Ben, Como todo ben. estás? Moi ben. Raíña, deusa das tortas. Acabo de ver a xente, Acabo de ver a xente na casa, Se me gusta, a xente ten que estar atenta ao programa. Repartimos 50 euros dunha vez e 50 doutra. Caeulle. O sea que exactamente tiñas un de sobra e é o que che cae. Así é Xulio Mato, Xa señores. está, Oye, xa está. podedes Pero pasar a pero mira, calqueira, non sesas malo. Pero botei no para fora para que a Clara pode ver a xente quedar a limpar. Non hai nada de xema, Xa. As excusas de Xulio Mato. Veña, Merchi. Pórtate ben, pórtate ben. Ai, de verdade, queres que che de caña? Te apuro, bebé. No. Veña, a ver, Mira, contame. estamos facendo un caramelo. Poderíamos mercar, pero moito máis rico se o facemos. Caramelo, flan e biscoito era o teu. Sí, Entón, o caramelo está lo facendo aquí, que o está vendo a xente na casa, nesa tixola está botando auga e azucre. caramelo, flan e biscoito. Ah, vale, fixadevos nisto, porque vai ser Caramelo, flan flan e e biscoito. biscoito. 3 capas, estate quietiña aí, por si acaso lle enseñamos a xente da casa. Caramelo, flan e por arriba de todo biscoito. Moi ben. Esponxado, Esponxado. rico. Con moito, Con moito ai. Xa paro, vale. como se nota que ven reis. Sí, notas. A ver, veña, por unha banda, caramelo, por outra, tes aí os ovos, non? Que os estás batendo. Estou batendo. Boteille un pouquiño de brandy, 60 gramos de azúcar Ajá. e unha cullerada de mel. Flan de benres. Flan de benres. Por riba, 3 ovos e unha xema máis. Porque iso é para facer o flan. Sí, co leite quente que está aquí, Moi ben. temos Vale. o flanciño, vale? E aí dá igual que o leite este quente non che vai afectar en nada do ovo ou si? O leite ten que estar templadiño, xa. Vale, perfecto. Está vendo tamén a xente aí as cantidades, vale? Temos as cantidades Aí aí no embaixo. printer, no printer aí. Claro, Aí, por aí. si alguén quere anotalas, moi ben sinalado, Merchi? Moi ben, quedou moi ben. Sí. Vou aprendendo vas despois dun ano. Ahora que delle mirar para a cámara que é, pero polo demais vai ben. Polo demais vai ben. Mira, carameliño, está ves? collendo xa cor, ves? Canta máis cor, colla o caramelo, despois Sí. máis sólido queda no vaso por baixo, Mira, vale? estamos vendo a crema de Xulio por unha banda e o flan de Merchi pola outra. Merchi, importante... Bueno, a crema non, esos son as As xemas, as xemas e a crema, non? no, as xemas, cafariña, Sí, co queixo todo crema menos e as máis. claras e azúcar. Perfecto. Vale, que estaba eu perdido, perdón. Cando veas, eu te explico. Estaba eu perdido, perdón. Quería preguntarlle a Merchi si se fan todos os flans iguais. Parecidos, podes botar algúns aromáticos ou outro, Ajá. pode levar leite condensado, no, pero normalmente sempre... Este é un flan clásico. Igual é moi doce, non? Con leite condensado. No, tens que probar. Sí. Está moi bos tamén. Então está rico. Bueno, o que sí que se fan sempre é o baño de María. Ah, vale. Temos o caramelo feito, así rubiño. Sí, vale. Botamos yo aí os flans.
Que guai. Hai que facelo rápido porque senón, en canto solidificase, non hai forma de sacalo, vale? Non che vale. Bueno, pois eu creo que chegou o momento de chamar a nosa convidada de hoxe a ver que lle parece a Loli de Sada. Un aplauso para ela. Hola, Loli. Hola, buenas. Hola, Loli. Buenas ¿Qué tal? tardes. ¿Cómo estás? Bien. ¿Estás ben? Todo perfecto. Estás perfecta? Sí. Vale. Mira, quero que te arrimes aquí conmigo porque quero que che mostre Merchi o que está facendo. Vente por aquí, vente por aquí. Arrímate aquí diante. Hola, Loli. Hola, Contalle. buenas. Eu teño unha proposta para ti. A ver, que será? Flan fas na casa, Non moitas veces. non? Pero sabes facer algunha vez tes feito flan. Sí. Pois facer un flan como fagas ti na casa e por riba poñerlle un biscoito, saberás, moi rico, moi esponxado. Entón combinas o flan co biscoito e faz así como unha sobremesa de fin E de faz un semana. flascoito. De festa. Perfecto. Non é? Un flascoito, un biscoito flan. Flascoito. No, pode ser. Sí. Está ben para a festa. Ten sabe? boa pinta. Está moi ben Así tamén se tes seguro. cativos na casa, se tes fillos, Sí. netos e demais. Sí. Está ben Mira. facerlles así uns flan que sempre lle gusta, non? Os máis cativos da casa. Serriña, netos botamos o gustalle amodado cosas. Sí, nunha xerra ves? e por riba do caramelo Ah, poñemos Ah, o flan. vale. 3/4 Muy bien. partes, máis ou menos, vale? Vale. Despois por riba poñeremos o biscoito. Vale. O amado do biscoito, claro, que Ten tamén caramelo irán abaixo. xuntos ao forno. Claro, entón, para que a mí me quede claro, e a Loli tamén. Leva o caramelo, despois leva por riba o flan, e iso que queda por riba vai ser biscoito. E isto vamos a montar, mira, cun ovo, temos aí o ovo, a fariña e o azúcar e vamos a montar un biscoito. Ajá. Proposta espectacular, eh? Sí. É tan espectacular a proposta que quedou petrificado Xulio Mato. Ímolo ver. No, que te estoy esperando. Sí. Estoy esperando por ti. Xulio Mato está alucinando. Vámoslo ver, Loli, arrímate ali a él, porque o pobre está sufrindo, porque sabe que non ten proposta gañadora. Benvida. Eu teño unha Gracias, super proposta. Vale. O que pasa é que estás esperando porque teño aquí a base do meu biscoito e vou cascar un merchirrodal que vou aromatizar Ah, con vale. un poquinho de vainilla. Ah, Está aromatizando como se este fose vai ser merch. é moi lixeiro, moi esponxoso e moi vibrante, vale? Porque tembla un pouquiño. canto de 12 é o teu biscoito, Super Xulio? pouco 12. Super pouco 12, porque só ten 60 gramos para todo o biscoito que imos facer. Loli, De un azúcar. mástico 12. Bueno, non como moito, Pero gusta que este che que aínda sexa que moi 12 parece, ou non? aínda que parece que sí, pero No, bueno. pero gusta che que sexa moi 12 ou... Si no, medio, Perfecto, medio. Perfecto, eh? Mira, é Medio, moi medio. interesante que leva pouco azúcar e pouca fariña. Sí. Entón, nin engorda, Bien, eso é nin o no que sube, fai. nin no sube o azúcar, nin é pesado. Porque Ten razón. fundamentalmente Moitas é ventajas. aire. Fundamentalmente, aire. Porque se bate moito, non? No, mira, este témolo ben mesturadiño e agora que vou facer é vou bater moitas claras hasta que Claro. estea a punto de neve que non se movan. Sí. Despois imos integrar Envolvendo. despaciño para aproveitar ese aire. Ajá. Ese, no, Xulio, xa está. Ese aire Non pidas para máis o para aire, que nos por suba, favor. porque non leva levedo tampouco, non leva levadura. Ajá. Entón é, pois, o máis saludable que podemos, o máis natural que podemos. Bueno, Loli, chegou un momento no que che teño que preguntar cal das dúas propostas crees ti que che pode gustar máis. Arriscaste ou de momento non? É que, bueno, é un pouco complicado, eh? Home, se fose fácil non sería un programa de televisión. Porque polo que vexo son as dúas con moito... Aire. No, xa está. Con moito amor, non? Non, están moi ben as dous, eh? Gustanche? Sí. Pois veremos que é o que pasa. Sinceramente, De momento voute mandar á cadeira dos sufridores, depois chámote, vale? Perfecto. Un aplauso para Loli de Sada, que está con nós, con Botas co prato. Maravilla. Ai, Xulio, meu querido Xulio. Ai, meu querido Cañotas, Que? Queres viaxar comigo? a onde ti queiras. A Sigüeiro. Vea, que tal? Hola, Boa tarde. Bea, boa tarde. Boa tarde. Como Que estás? tal? Como Estamos está? moi ben, aquí con bo tempo de momento. Bueno, ver si, a canto verdade é que eu aguanta. pasei por Sigüeiro hai un cacho e estaba bo tempo. De momento está, a ver canto dura. Iso é certo, a ver canto dura. Bueno, eres de biscoito, eres de 12, sí, non? Son de dulce, sí, son che. Son Ai, che lerpeira. Pero eres de cargarlle moito azúcar ou non? Mais ben pouco. Ah? Moi ben, moi ben. Mais ben pouco. Pois mira, hoxe estamos facendo biscoitos moi aireados que sexan moi esponxosos. Non sei se a ti che gustan esponxosos ou que sexan máis compactos. No, gustame que esponxosos, sí. Ves? Claro, É como a min. É moi agradecido. É como a min, que os metes no colacao e queda sin colacao e sin leite, verdad? Sí. Tal cual. Levo Unha cho todo. cunca boa. Unha Exactamente. cunca boa. Exactamente. Bueno, e a proposta de Merchi que leva flan, leva caramelo, leva biscoito, que crees del? Que pensas? Ten boa pinta os dous, non sei.
A ver que sorprende, a ver que pasa. A ver que é o que pasa, a ver que é o que pasa. Bueno, mandamos un bico moi grande, moitísimas grazas por chamar, vale? A ti, boa tarde Veña, a todos. chao, chao. Chao. Hasta loguinho, Chao, aí, Viquiño, Xulio. chao. Eu miro para todos Ti os mira lados. para onde queres, ti mira para onde che dé a gana. Bueno, como vas de aire? Vas ben? Ben, e ti? Eu ben. Que non vou poñer máis a canción? Ben, fíxome gracia, porque bailas moi ben. Sí, gustouche. Bueno, pois vamos deixar batendo a Xulio Mato. Mentras tanto, contámoslle cousiñas a Galicia porque hoxe lanzámonos á batalla con batedores e fornos a todo gas. Os nosos cociñeiros queren conseguir o biscoito máis esponxado do universo e iso non é pouco dicir. Un bo biscoito é aromático, delicado e moi esponxado, pero como facer para que quede super esponxado ou mesmo que chegue a moverse como se estivese bailando un cha-cha-cha? Pois hai varios trucos. O primeiro está no aire. Si, cando batemos os ovos, atrapámolo en pequenas burbullas. Así, canto máis, mellor. Estes biscoitos, ademais, levan moi pouca fariña, ou mesmo ningunha, incluso. E o lévedo, pois tampouco é obrigatorio. Xa vos digo, vos batede e dade grazas por ter treballos eléctricos. O meu consello, poñede a proba as nosas propostas e xa nos contaredes que, como sempre, se non o sabedes, vou nos repetir unha vez máis. Onde van estar? En @voltascoprato nas nosas redes sociais. Seguídenos, por favor, que cada día somos máis platters. Imos con Xulio. Olier. Olier. Bueno, mira, contoche. Mira a miña cremilla que fina está. Ala, sí. Que cremosita. Recórdoche que leva os ovos. Correcto. As xemas. As xemas. As xemas dos ovos. Xemas dos ovos. A fariña. Fariña. Que máis? Non me acordo, dimo ti. Non se acorda? O queixo crema, o leite. Queixo crema. Está aí, Xulio. Podes Bueno, ler, pero está aí. eu vexo aquí, 2,50 de queixo crema. Pero Sí, mira, ten que 30 quedar gramos así. de manteiga, 65 mililitros de leite, 3 ovos e 40 gramos de fariña. Así me gusta, estés atento. Ves? Vou ter detalles destes moitos, De recordar as cousas. Vale, pero mira, ten que quedar así de brillante, vale? Entón, agora, vou no deixar aí. Eu vou facer o Quitas mismo. a túa mesa. Eu vou facer o Sí, mismo. solo que te iba a decir que vou a bater un ovo con azúcar e mel. Tes permiso para bater. Bate, Merchi Rodal, por favor, aí Eu vou está. bater tamén. Bate. Ti tamén vas bater. Vou montar as claras, co azúcar. Bate os dous, ti que estás batendo. Claras e azúcar. Claras e azúcar, ven. Por nada, aquí estamos, Mira, para ti. batendo, escoitando mayonesa. A vida non voltas co prato, señoras e señores, é así. É unha risa, é unha risa. É unha risa. Mentras tanto, imos coa pregunta de concurso, Xulio Mato. Cantos ovos usa Xulio para a súa sobremesa? 3, porque tiña un de máis. Gracias a Dios. Se nos din 4 tamén nos vale. No, 3. 3. O que caeu non conta. Claro, E que non caeu se veu. E non se, sí que se veu. Sí. 3 ovos é o que utiliza Xulio Mato. Cantos ovos usa Xulio para a súa sobremesa? 6, 6, 4, 4, 8, 3, 4, 3 ovos. 3 ovos. 3 ovos, cañotas. Oerme. Marcho. Dame aire, Xulio, dame aire. Aire. Veña, dame aire. Déixeme tranquilo, déixeme vivir. Hola, Merchi. Estou batendo o ovo. Creo que metiste ademais un toque, o teu toque especial, non? Unha cullariña de mel. Aí leva mel, Leva mel. Moi ben, moi ben. Azúcar, Azúcar, mel. Azúcar mel, e ovo. e ovo. E E nada xa máis. está. Un ovo, 60 gramos de azúcar Que e unha fácil. cullerada de mel. E isto vai ser o teu biscoito. Este vai a ser o meu biscoito. Ben, E- ben batido. Bueno, faltalle a fariña aí. E quero que conste en acta unha cousa. Aquí ten froitas. Ese pa despois. Queres que che di ese un adorno? Eso vai ser o teu adorno final. O toque de Merche Veña, Rodal. proba. Xulio ven mirar as froitas porque Xulio non sabía disto. Pero por aquí hai algo. Que, deixenme probalo. Sí. Sí. Quero ver Aquí. como che quedan os dentes despois. Por aquí. Mira, o meu biscoito, mentres o meu biscoito chamase Castella, é un biscoito que é moi tradicional, ten moitísimos anos, e só leva eso, un ovo, unha cullerada de mel E azúcar. e 60 gramos de azúcar. Despois vai a ir con ese pouquiño fariña que está no printer, por aquí abaixo, Ajá. agora vedes. Non está, pero estaría. Aí, está aí. Vai estar nalgún momento. Aí, ten que estar o printer. Xa estará, Merchi. Xa estará. Non son fronices. E só leva... hai que batelo moito para que quede moi esponxado e despois vaya por enriba deses flanciños. Vale, o que non leva ningún dos dous son lévedo, non? Nada, Nin non o de leva Xulio, lévedo. que é curioso, nin o de Xulio, nin No, o de porque Merche claro, Rodal. o montar é cando lle metemos o aire. Claro, entonces xa ti querías a canción para Evita- mí. No, pero Evitamos me fai la- gracia. Ahora cada vez que evitamos diga lo aire lento. na miña vida... Vai subir a canción, non? Sí. Aí está. Vamos, Xulio, móvete, pero móvete un pouco. Aí está, mira. A mí o que non me gusta é o perreo. Mira, pues Eso, móvete. bueno, eso é casi perreo, Venga, así está.
Este de verdade é moi... Mira, eu vou che dar un truquiño para cando moitas veces faz caramelo, despois é moi difícil limpar as sarténs, as tarteiras. Se lle pos un pouquiño de agua e o deixas outra vez con calor, xa se desprende, o caramelo disólvese e xa é máis doado de Pois mira, limpar. este truco é moi interesante, porque seguramente moita xente na casa, cando fai caramelo ou fixo caramelo a raíz deste programa, claro, Despois é un rollo Temos- limpiar a tixola. claro, temos aquí unha tixola, que facemos se nos queda pegado o caramelo? Botarlle auga. Disolvemos. Non, disolvemos e xa está. E xa está. Nesta, aí está. E xa está, mira, fixadevos. Queda totalmente disolto, Totalmente disolto. Bueno, imos repartir cartiños. Queda aquí comigo, Xulio. Sí, estou Quédate aquí, comigo. estou Vente mirando. aquí. A ver, vamos alá. Vamos a repartir cartos. Bótate palo ahora. Ahora apeteceme que te bueno, botes ti me palo. digas. Aí estás moi ben. Que tal? Boa tarde. Boa tarde. Manoli. Hola, ¿qué tal, cañotas? De Coristanco, non, Manoli? Pois sí, de Coristanco. Bueno, andades con festas. Pois sí, estades invitados, Moitas gracias, gracias. moitas gracias. A ver, contanos, ti eres larpeira ou non? Eu sí son larpeira. Ves, pasa O que diga ao contrario, minte. O que digo ao contrario, mente, sí. Efectivamente. Sí. Bueno, supoño que larpeira, pero tamén che gustarán os cartos, Manoli. Tamén, Tamén. Pois veña, ímolo intentar. Dalle a pregunta, Pois Xulio, veña. Soltalle a pregunta. Cantos ovos uso eu para a miña sobremesa? 3. Moi ben. Manoli de Coristanco. 50 euriños que van para a terra da pataca, que ademais está en festas. Un bico moi grande, Manoli. Un bico grande para vos e graciñas. Nada, gracias a ti. Disfrutade moito da festa. Gracias, Chao, chao. igualmente. Hasta logo. Un saludo. Xulio, Mira, quería te marchou. enseñar... Marchoume. Estou, perdón. Marchoume. No, Perdón. estabas Hola, cañata. estabas ben. Vale. Os dous metistes aire, non? Moito Eu aire. teño aquí, Moito aire. O ingrediente segredo do día de hoxe. Hola, Este é o punto que teñen que ter as claras, ves? Espera, vamos facer unha cousa. Sí, Ti crees que esas claras están tan ben montadas que se lle dá a volta non cae? sí, En serio, non cae? sí. Vale, pois vamos lle dar a volta. Estás Vale. preparado? Póñeme aquí por se caen. Por si caen, vale. Pois vamos alá. Sí? 1, 2, 3. Pensei que as iba a poñer enriba da Había que cabeza. aguantar. Home, canto tempo? Un Leva poquinho. moito aire. No, A ver, eu a teño ver. que seguir. Mira, ahora isto teño que botarlo aquí. Mira, Ostras. mira como non caen. Ves? Vale. Este é o punto de neve, vale? Isto sí que é todo aire, ves? O sea, parece unha nube. Claro, é unha nube. Verdade. Porque as nubes son vapor de agua. Claro, e aire tamén, levará. Pues non sei. Bueno, mira, entón agora isto que facemos é con moito cuidado, para que non se nos caémolo, mesturar co que xa tiñamos. Tens Isto que é ter tino superimportante. para que non che Hai que baixe o ter tino, punto, claro, non? para que non nos baixe o punto e que non perder ese aire que temos. Vale. Entón, como ves, o da baixo vai quedar moito máis esponxoso Que pasada. e vai nos quedar unha crema moi aireada. Bueno, isto vai ser un biscoito increíble, porque... Vale, este despois é un biscoito Sí. que, como leva queixo tamén, Guau. é un híbrido entre tarta de queixo e biscoito, vale? Entendo que isto que vas facer é metelo nun molde, Eso, non? Vamos a meter nun molde que temos xa aquí forrado con papel de forno e vamos a meter ao forno moito tempo a pouca temperatura, 160 graus, Vale. e, a diferencia de outros biscoitos, vai ao baño de María. Para rematar ou no forno. No forno ao baño de María. Vale, mételo Claro, no forno ao baño de María. Eso é, mira, isto Que guai. xa está, entón vámoslo pasar para o molde, Que guai. A ver ese molde, que chulo, vai quedar super alto, non? queda moi alto, Que chulo. cada un pode poñer o que queira, vale? Sí. Este é moi chulo porque queda moi lucido, como é alto, os altos quedamos moi lucidos. Sí. É un bo biscoito para levar eu ao lugar, non? É un bo, sí, Quedaría moi ben E con chegar ali esto- con... No, isto fixino eu. claro, fixo eu. Ah? Como ninguén ve o programa, se ve todo o mundo, hombre. Bueno, Vale. Nunca se sabe. Mira, isto queda listo para o forno, 160 graus, unha hora. 160 graus unha hora. Veña, pois marchamos con Merchi Rodal, que tamén anda co seu aire. A ver que fai, veña. Merchi! Aquí Hola. estou. Despois de montar moi ben ese ovo co azúcar e co mel, botella a fariña, peneirada. E con moito cuidadiño remesín Claro, coa o espátula. que estamos vendo é o amoado do biscoito de Merchi. Sí. Isto é o que lle está botando por riba para que agora arriba de todo haxe biscoito. Claro. Claro. Pero na parte de abaixo estaba o caramelo, no medio estaba o flan, e aquí arriba de todo está o biscoito. Bueno, a min gustaríame destacar todos os matices que vai ter iso, porque lle botaches mel, que máis lle botaches? De aromáticos non nada só máis, biscoito. solo o mel, bueno, un pouquiño de brandy Un leva pouco de tamén. brandy tamén, o sea, vai ter diferentes toques, vai estar rico. Moi ben. Que guai. Son tres preparacións, pero sabes que son moi sinxelas de facer e moi Claro, ricas. que non leva moito, non tens que botar 7000 horas No. facendo, claro.
Que pasada, E Merche. despois vai a quedar moi aparente, sabes? Porque os servasiños individuais, pois quedan moi chulos despois para... Bueno, super fan da sobremesa. elaboración de Merche tamén, Gustamos dous. E o forno canto tempo metes? Vai a estar 40-45 minutos, hai que ver, a 160. A Vale. 160 grados e o baño de María. E tamén o baño de María. Sí. Vale, e tamén o baño de María. Vamos alá. Moi ben. Xa lle botei auga quentiña. Merchi e Xulio van ao forno, así que nós, mentras tanto, marchamos con Loli, que está hoxe con nós, con un aplauso para ela. Veña, vamos para lá, vamos para lá. Yo no soy envidia, soy tu bizcochito. Bizcochito. Tengo todo lo que tiene el Hola, hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? Con el nene Hola, siempre hola. me derrito. El mal de ojo Imos que me alá. manda malo. A ver, Yo no soy envidia, soy tu bizcochito. Loli, A ver, a que montaches hoxe, Loli? por qué? Porque eu pensei que iban facer biscoitos e mira, un flan de 3 elaboracións. No, sí, sei pero que está non- moi ben, Ten moi boa pinta os dous, Mira, A Merchi, min gustan os dous. mira, Merchi estaba dicindo que é sinxelo, No, que para... é fácil. Ujú. Ti pensas que non? Bueno, a min gustan máis cousas moi prácticas. Claro, pero iso práctico é que non é complicado tampouco. No, complicado non. Claro. No, porque hai que facelo caramelo, hai que... Claro, falo caramelo, falo flan. O flan... E o biscoito por e riba, se o despois- pas por sí, capas. Sí, no, non é complicado, non. Ti? Está moi ben. Vamos, ti serías super Hombre, capaz. claro. Estánnos sonando dous fornos á vez, así que teño que marchar, chámote nun minuto, vale? Perfecto. Veña, un aplauso para Loli, que está con nós, Gracias. con o Voltas co Prato. Gracias. Marcho, veña, vamos aos fornos. A ver, temos dous fornos en directo, Temos dous fornos en directo, señoras e señores. A ver, preparados, listos? Xa, Xulio xa non é necesitado. Ole! A mí canto Ole! tempo me Por puxeche? favor, por favor, Canto mide aquí. tempo me puxeche a min? Mide aquí. Canto tempo me puxeche? Temos un Canto pequeno... tempo me puxeche? Temos un pequeno problema, botadevos pa diante do directo, O porque meu- o de Merchi medrou, pero o de Xulio... Mermou. O de Xulio non... 60 minutos, a 160. 60 minutos. 60 ou 30, cantos puxeche? Non poñerías ao mesmo tempo os dous. Escoitade, na casa non se está vendo o drama de Xulio, así que vamos mostrar o Vámonos. drama. Veña, tira pa Vámonos, cada un vámonos. po seu sitio. Ai, Dios mío, que está pasando aquí, Bueno, señoras non é e tanto señores. drama, Mira, o de Merchi xa podemos... co de Merchi xa podemos morrer aquí. Caramelo, flan e biscoito. Podemos morrer aquí. Que pasada, Merchi. Quedaron bonitos, mira. Quedaron moi bonitos, parecen como cogumelos, non? Sí, verdad, shiitake. Parecen Shiitakes, os parecen shiitakes. shiitakes. Sí, moi ben, moi Por ben. debaixo está caramelo, polo medio flan e arriba o biscoito. Moi ben, un aplauso para a queridísima Merchi Rodal. Vamos ver a liada de Xulio. Non é liada, que está... Mira, está... O biscoito, a ver, pequeno pero bonito. Pequeno pero resultón. Sí, mira, vamos a quitar. Chea, Sabes que parece? O sombrero de Harry Potter. sí, eu quería leválo para o luar, pero creo que non o vou levar. Isto é unha virguería, Vamos a dar un aplauso. Xa verás como é unha virguería. Vamos a dar un aplauso. Xa verás como é unha virguería. Para gañarme temos de chocolate, non, Xulio? No, para empatar. Bueno, chegou o momento realmente espectacular. Imos pedir que se levante a probar Loli de Sada. Un aplauso para ela. Vamos alá. Ven por aquí, Loli. A ver. Ven por aquí, porque grande non lle quedou, Pero ten boa... Pero- Ten bo Esteban. aspecto, sí. Ten bo aspecto, pero grande non lle quedou. Xa verás Hai cousas como está. grandes e cousas pequenas. Tamén é así certo. que- Pega, tamén che unha cousa. El dixo que iba a ser Sí. tan grande. Eu pensei Ao que iba a ser máis grande, Mira a verdad. mira que bonito están poñendo na casa, Fíxate que bonitos os Sí, dous. pois sí. Preciosos. Maravilloso. É moi esponxado sobre cal che gusta máis. Veña, vente que vamos probar. Vamos cara lá. A ver. Ponte ali, Ai, que ponte buena aí na zona de pinta, probadores. Aquí, esta é a zona de probadores, aquí. Aí está. E mentras se colada ca nosa queridísima invitada, imos coa pregunta de concurso. Que dúas preparacións leva a sobremesa de Merchi? En realidade son tres, Son tres, pero con dúas chéganos. Merchi, que dúas son de tres? Caramelo, flan e biscoito. Caramelo, flan e biscoito. Poden deciros da casa o que queiran. Caramelo, flan e biscoito. Buscamos dúas preparacións. Que dúas preparacións leva a sobremesa de Merchi? 664 48 34 9, chamade ao Voltas co Prato. Veña, imos alá. Cando queiras, Loli, Con de permiso. Sada, cando queiras, podes ir probando. A ver, Está vamos toda, allá. está toda Galicia pensando A ver. en comer o que tes ti aí. Vouche botar un pouco de auga porque non vai ser que te Qué buena empache pinta. A o ver, grande por aquí. que é a tarta de Xulio. O biscoito de Xulio. Vamos a ver, é un biscoito esponxoso. Sí, sí. Podía ser máis, pero Sí, tamén é podía ser verdade, menos. é verdade. Este, Vamos a fabuloso. repartir cartiños. Bernardino Está de Pazos de buenísimo. Borbén, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Pero para Como comelo estás? todo... Ben, por aquí, ben, por aquí comelo con todo sol. pouco. Bueno, alégrome. Gracias. Veña, por 50 euriños, que dúas preparacións leva a sobremesa de Merchi? Caramelo, flan e biscoito. Bueno, dixátemos tres, maravilla.
Un aplauso para Bernardino. Queres co cuchara, claro. Bernardino, Colla a cuchara, se non sei se tes idea de cal vai ganar, ou non? Non sei porque non estou aí, Está pero os dous teñen buenísimo ese boa tamén, pinta. Ves, os dous teñen boa pinta. Bueno, pois un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale. Veña, hasta loguiño, gracias por chamar. Chao, chao, chao. Está pequeño. Loli, chegou o gran momento. Bueno, a ver, aí vai ser lo complicado. Espera. Isto ten unha mecánica. Os dous están riquísimos, pero imos alá. Loli de Sada, despois de probar os dous, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Para ser sincera, como se debe de ser, Claro. a min o que máis me gusta é este. Xulio Mando saltou a noticia! Non subiu, pero gañou! No, subeu, pero baixou. Quen contaba? Baixou, pero a victoria subiu, Ten que ser lixeiriño. Este tamén Baixou, está pero a moi victoria bueno. subiu. Moi ben. Bueno, señoras e señores, Merchi, a pobre Merchi, fastidiadísima, non? Que no, Fastidiadísima, para Merchi. nada. O importante é participar, Un pouco sí. Venga. Bueno, Loli, moitísimas gracias. Gracias, igual. Vémonos, señores e Vaya señores, ben. vémonos a semana que ven cociñade na casa e seguídenos nas redes sociais @voltas co prato, queden coa actualidade co Hora Galega e ás 10, Luar sen gallos. Chao, ata mañá.